Comezamos cos deportes. Máis dun cento de ciclistas participan o domingo 3 de setembro en Boiro na sexta proba do trofeo Astur Cántabro Galego para cadetes. Boiro acolle o 3 de setembro a sexta e última proba do primeiro trofeo Astur Cántabro Gallego para cadetes, unha proba ciclista na que colaboran as federacións de Asturias, Galicia e Cantabria, así como varios concellos e club ciclistas. A proba foi presentada esta mañá na Casa Consistorial de Boiro nun acto no que participaron o alcalde Juan José Dieste, o presidente do Club Ciclista Barbanza Ricardo Ribeiro, organizador da proba, e o presidente da Federación Galega de Ciclismo Juan Carlos Muñiz. A proba nosa consta de 51 km 800 metros nun percorrido que xa é típico aquí, é conocido. É dicir, que sale de Boiro, vai por Egito, sale a Cespón, Taragoña, Rianxo, sube a un Monte Palleiro, Bexo, e ven de volta para cá, subindo Espiñeira, Escarabote e a meta en Boiro. Consta de dúas metas volantes, unha en Rianxo e outra na Reta do Araño, dos premios de montaña que son en Monte Palleiro e Alto de Bexo, e nada máis. Os clubs que veñen prevese que traigan unha cantidad sobre 110 corredores, categoría cadete todos. Bueno, hai unha calidad moi boa neles, a media de velocidade vai a ser bastante alta. A competición chega a Boiro logo de pasar por Viveiro, Cantabria e Asturias. O remate da proba realizarase en Boiro, a cerimonia de imposición aos líderes dos diferentes trofeos. Esta vai ser a última carreira deste circuito, desta copa e deste trofeo. Vai ser a última carreira aquí en Boiro, onde se vai entregar os mallós, o malló de líder que de aquí temos, os trofeos do circuito, non? Un trofeo, a verdad, que tuvo un moi bo seguimento, un trofeo que tuvo dúas probas en Galicia. Esta vai ser a derradeira, a que vai a terminar, dúas probas en Cantabria e dúas probas en Asturias. A verdade é que o seguimento deste circuito foi para estar moi orgullosos, unha media de 120 corredores por proba, na última foron 150, e aquí, como ben antes decía Ricardo, temos máis ou menos unha estimación de sobre 120 e 130 corredores. Logo de agradecer a colaboración da Federación Galega de Ciclismo e o traballo do Club Ciclista Barbanza na organización desta competición, o alcalde de Boiro destacou a importancia de organizar estas probas deportivas para dar oportunidades aos nenos e nenas de Boiro a participar nestas competicións. Nos é verdad que vamos outra vez un domingo a utilizar o que son as rúas de Boiro, non? As consecuencias que ten. E as consecuencias sempre son boas. O que quero dicir á xente que unha das misións que ten o Concello e a política dos Concellos é mirar por a xuventude, mirar por os rapaces e por a súa educación e pola súa promoción. Polo tanto, nós o que temos é que dar oportunidades, ofrecer posibilidades e fomentar e colaborar, axudar cos clubes máis activos que temos no noso Concello, que a Federación é darlle unha alternativa aos clubes ciclistas, ou de atletismo, ou de triatlón, ou de duatlón, que necesitan dun espacio para facer estas probas. Unhas probas que repercuten beneficiosamente en Boiro e, polo tanto, temos que dar alternativa aos nosos, porque son os nosos deportistas, son os nosos rapaces, independente das queixas interesadas duns poucos, non? A saída da carreira está prevista para as 11:25. Percorreranse 51 km pasando por Boiro, Exito, Cespón, Taragoña ou Rianxo con dúas metas volantes.